Fica coa bola presenta un repaso da actualidade do fútbol que máis nos gusta. Benvidos e benvidas, unha semana máis, xa van quedando poucas, gracias a Dios, xa van rematando a tempada, os partidos, os playoffs, todo o que temos aquí en Fica coa bola cada semana son do camiño. Onte despedida de solteiro, vai ser un día duro para min, leva sendo todo o día, ademais cunha calor tremenda que xusto coincidiu, así que hoxe necesito máis que nunca a axuda do inestimable Antón Vieites. Hola Antón, que tal? Moi boas. Que pasa, querido? Boa noite, como estás? Estás ben? Estou, bueno, estou. Había que estar e estou, non? Sí. No. Boas noites, Marcos, Jatalín, tamén Rubén que andaba por aí, grazas a xente por apoiarnos un luz máis. E hoxe un repaso a actualidade. Home, a actualidade como tal non é que houvese demasiada, porque como digo xa estamos a 16 de xuño, vai quedando pouca cousa, pero bueno, hai que festexar dous ascensos, dous regresos dende a comarca do Salnés a terceira, o Céltica e o Xuventude de Cambados que certificaron o seu ascenso. Tes dor de cabeza? Pois veño a meter caña de carallo, di Jatalín. Pois sí, a verdad que teño bastante dor de cabeza. De Cambados ata que morra, di José Batallón, tamén parabéns a él, o xogador do Cambados polo ascenso. Así que, Antón, imos ir empezando a repasar o que aconteceu na fin de semana, comezando polo Salvador Otero. Sí, moi ben, temos o guión claro, non? Sí, pero por se querías contar o que pasara no partido, digo. Bueno, pois, como ven sendo habitual, unha pequena liada do Céltica nos 13 primeiros minutos de partido. Tancho escoitando, ten cuidado. Xa sei que me están escoitando, xa sei, pero adiantouse a Atios, empatou a eliminatoria con 2 tantos de Dutero, pero de novo o equipo pois de Luis Carro que reaccionou para empatar o partido con doblete de Adri Rodríguez e ao final, pois no global 4-2, merecido que o Celtic este na terceira de volta. De volta a un dos campos máis fermosos de toda a nosa xeografía na terceira galega. 6 anos despois regresa o Celtic a terceira, así que comezamos por ali, polo que aconteceu pola festa do Celtic que regresa a terceira. E facémolo co seu adestrador, Luis Carro, que tal? Moi boas. Que tal? Boas noites. Antes de nada, parabéns e perdón polo estado no que estamos hoxe, pero tes que entender tamén que estes finais de temporada chegamos xustiños todos, xogadores, adestradores e tamén un pouco xornalistas. Fíxose longa a tempada, fíxose longa. Fíxose longa a fin de semana, pouco as festas que levamos, un pouco non vamos a enganar, Tamén. Antón, antes de empezar, díxome, se estás para sair, estás pro directo. Iso é así, hai que cumprir tamén. Tienes sorte porque vai resaca pasando domingo. Ti estás inmerso. Inmerso nela. Oye, a ver, falando de resaca, a festa que foi máis cousa dos xogadores ou ti, non sei se era un pouco liberación, se era celebración, se había máis alivio que festa, non sei, contanos un pouco como viviche todo. Sí, un pouco máis alivio que celebración, creo, a verdade. Pero si é certo que a miña voz ainda di que a celebración foi longa e o día foi complicado tamén como teu, creo. O meu foi máis a noite, pero sí, foi complicado tamén. É que esta sensación de alivio, eu creo que tamén é un pouco, ademais do factor evidentemente responsabilidade de continuar no proxecto e tal, evidentemente hai unha parte importante do que aconteceu ano pasado e tamén de facelo, de lograr o ascenso pola vía longa, non? Que había do playoff ata o final, ata este 15 de 16 de xuño. Sí, un pouco todo, non? Un pouco a responsabilidade, deuda que xerastes o ano pasado, eso sumado a, bueno, pues a que sabíamos que era un bo proxecto, que sabíamos que tíamos que pelear por ascender. Bueno, eso ao final fai que durante o ano pases momentos pues duros, porque bueno, creo que hubo un tramo de temporada que o pasamos mal, que creo que foi onde se nos escapou un poquinho aí
o ascenso directo. E despois, bueno, un playoff que todos sabemos que sempre se di que os playoffs están feitos para os cuartos e para os quintos, non? Entón, bueno, si é certo que nos tivemos a sensación de que chegábamos ben o playoff, de que habíamos acabado moi ben a tempada e de que chegábamos ben. Por suerte, fomos capaces de completalo, pero bueno, eu xa decía, o sea, é fácil decirlo agora, pero eu creo que evidentemente se non houvese sido ou se non houvésemos conseguido habría sido un pau duro outra vez. Pero creo que para nada habría sido un fracaso, ni moito menos, porque creo que a tempada do equipo foi boísima. Fomos capaces de mellorar en 7 puntos a tempada pasada, que me parece unha barbaridade, co pouco margen que tíamos de mellora, que habíamos perdido ascenso na última jornada, e melloramos en 7 puntos. Creo que o único que nos condicionou foi o cambio de formato. Creo que se o formato ese sido como ano pasado 2 ascensos, pois habríamos metido. Bueno, temos que ir ao playoff. Por suerte, bueno, podemos completarlo igual. Agora deixo Chantón, pero é curioso porque falando do Céltica, o ano pasado con ese formato, pois probablemente teríades unha bola extra, non? No playoff, este ano o contrario. Este ano viríamos ben que fose o formato do ano pasado para ascender como segundos clasificados. Sí, entón nunca sabes. Eu sí que é certo que era dos partidarios de que houvese o playoff. Pareceme xa non máis xusto ou menos xusto, sino que me parece que fai a liga máis competitiva, sabes? Al final, si hasta o quinto ten premio, sabes que as últimas xornadas van a estar moi competidas. En cambio, si o ascenso solo son 2 directos, solo son 2 que teñen premio, eso pode se romper a falta de mes e pico, 2 meses. Entón, bueno, creo que pareceme, bueno, mellor para a liga, para que sea máis competitiva, sinceramente. Xa que estamos falando deste tema, que opinión tes? O supoño, falámoslo moito durante estas semanas, o tema de que haxa penaltis. O Cambados ascendeu así e Jacob Mellán voulle facer a mesma pregunta. É pouco premio, dame a sensación a min, sobre todo se comparamos coa terceira, que é totalmente o contrario. Sí, de feito, moita xente, cando nos metemos en playoffs, preguntábame isto, se nos valía o empate en caso de final de prórroga e tal. Bueno, creo que me parece máis xusto eso, feito, sinceramente, pareceme pouco premio acabar segundo e que o único premio sea o factor campo, a verdad. Pareceme, bueno, un pouco premio, parecería un pouco máis xusto, pois isto, no? Que en caso de empate, bueno, pois o mellor clasificado, creo que, bueno, ascender a penaltis, bonito porque ascende, pero para o que non me parece durísimo. E falando de xustizas, precisamente, no mundo do fútbol non sei se existen as xustizas, as inxustizas, etcétera. Pero que sí que está claro é que ás veces pagas as xustizas. En este caso, non sei se é unha maneira de facer xustiza, pero paga todo ese sufrimento que levades pasando dos últimos 365 días. Sí, bueno, xa dicía onte ao acabar o partido, o fútbol non é xusto, o sea, ou non sempre é xusto. Creo que o que debemos facer nós é traballar para que intentar facer as cousas o mellor posible, estar o máis cerca posible de que sea xusto. Pero non sempre, nós falamos moito desto cos futbolistas do primer día, que moitas veces serás mellor, farás as cousas ben, non che dará, porque o fútbol é así. Pero creo que este ascenso fai justicia a este ano. Xa non me vou ano pasado, xa non quero deudas de ano pasado, porque ao final o ano pasado, bueno, pois o que sucedeu, para ben ou para mal, trouxenos hasta aquí, ata este momento. Entón, bueno, tiña que ser así, e xa está, pero sí que me parece, respecto a esta temporada, creo que me parece xusto que o Celtic, despois da temporada que fixo, remate con ascenso, a verdade. Agora lemos o chat que a xente en Maliater hoxe aquí nos estamos máis acostumados a estar con xogadores, pero Maliater un adestrador a xente non se corta, tamén están mandando vaciles por aí polo chat, así que agora lemos algún, pero sí que é certo que quería eu comentarche, falabas antes desa palabra de fracaso, non? Que no deporte está como moi manida, é moi fácil soltala, e creo que ás veces non se valora a proposta, ese modelo, eu escoitándote a ti, lendo tamén moita prensa escrita cando te entrevistaban en Diario de Arousa ou noutros medios. Creo que tamén ese do ano pasado que volvemos unha e outra vez, porque foi un pau tamén moi duro, porque estaba na vosa man, pero ti como que sempre era, o traballo estaba ben feito, se non sae por circunstancias de outro tipo, pero realmente o traballo do Céltica e do Céltica de Luís Carro
era o que ti tiñas na cabeza, e non sei se este ano, non sei se se plasmou diferente ou se lograches un Céltica mellor do que ti considerabas. Non sabría dicirche, creo que o que sí teño claro é que este ascenso é fruto destes 3 anos, sabes? Creo que, bueno, temos 3 anos que sempre digo, parece fácil, pero o día que se den conta os clubs de que as cousas funcionan a través de proxectos, de ter paciencia, creo, porque nós ao final levamos 3 anos boísimos, creo, pero 3 anos construindo, intentando mellorar a plantilla, sin cambiar prácticamente nada ou moi pouco, dándolle unha volta sobre o que queremos facer, evidentemente adaptándonos aos futbolistas. Este ano creo que volvemos a dar unha pequeniña volta de tuerca en certas situacións, pero creo que conseguimos ser xa o ano pasado e o anterior, pero este moito máis un equipo identificable, que todo o mundo sabe o que facemos, o que queremos, que, bueno, a veces plans de partido pode ser partindo dunha base ou de outra, pero somos moi identificables, queremos ser protagonistas, queremos ir hacia adiante, somos un equipo, creo que moi difícil de defender cando somos capaces de levarte a un ataque posicional, e aí somos, creo que moi fuertes. Bueno, creo que fomos capaces de crear, bueno, un equipo cunha identidade que para nós era importante. Falamos moito desto, ao final creo que para min tanto valor como ascenso, sinceramente, eu digo de verdad, é ser capaz de lograr esa identidade con este equipo. Ao final o Celtic era un club que sempre digamos a súa idiosincrasia era, bueno, ser un equipo de moitas veces de fútbol directo, de basar o seu xogo no, digamos, desde o perfil defensivo, e a partir de aí conseguir cousas, de ser un equipo aguerrido, intenso. Bueno, intentamos non perder esas certas cousas que identifican o club, esa intensidade, ese equipo agresivo na casa, esas certas cousas, pero bueno, pues leválo un pouco a donde tamén a ser identificable, pois de outra forma que nos queríamos tamén, que, bueno, pois sendo protagonistas e que todo o mundo recoñecese o que queremos facer e como queremos facer. Lemos un pouco o chat, dicía Madialevo, a xente da illa é forte e resistente, os que máis en toda a comarca, tamén anda xente por aí do Cambados dicindo que xalala Juventude Cambados, que a lo Callao e a terceira, que onte na favela hubo moita festa tamén, que 90 minutos na favela son moito longo, a favela debe ser algún paf aí onde festexaron a xente do Cambados seu ascenso. Tamén nos pregunta Javi Corbillón, xogador da Alerta Navia, se chegamos ben onte, estiven con el onte en Vigo, si, chegamos ben a casa, máis ou menos. E tamén preguntaba por aquí Jatalim, para Luis Carro, haberá que preguntarlle que opina do penalti na ida do 0-2 no 90, que igual marca eliminatoria ese penalti. Clarísimo. E xa está. Sinceramente, o sea, podría decir outra cousa, pero para mí os dos penaltis da ida son clarísimos, moito máis claros, baixo o meu punto de vista, con todos os respetos, que o que nos pitan a nos onte. Para min, o sea, clarísimos, os dous. Totalmente de acordo contigo. Sinceramente, o sea, podría decir outra cousa. Unha de cal e unha de area de Antón, Antes dixo que o Céltica era como que tamén había para esa sensación de, mira, 0-2 na ida, xa están liando outra vez, xa hai ese ruxe, ese medo. Creo que incluso para vos, temos aí por aí apuntado despois que comentou no Julio Reina Radio, que ti tamén estabas moi nervioso por ese tipo de cousas, porque a plantilla chegase ese, non ese canguelo, pero bueno, ao final está aí esa sensación de telo na man outra vez e volver perdelo. No, pero sí, é certo, a ver, non vamos a engañar a nadie, creo que a todos, tanto o día de Lalín como onte, a que non se lle pasa pola cabeza, o sea, inevitable, pero sí é certo, falámoslo moito cos futbolistas, eu teño a sensación, desde que fomos a Atios en Liga, que ganamos el I-0-1, faltando un mes ou un mes e pico, sí é certo que falamos moito no vestuario, que nos partidos importantes a veces como que nos faltaba, bueno, algo, non sabíamos moi ben quen, pero que nos faltaba algo por un paso adiante. E desde ese día en Atios tuvemos a sensación de que o equipo había dado un paso adiante, de que nos momentos importantes era un equipo maduro, que sabía gestionar os momentos. Bueno, ese día en Atios, despois fomos a Moaña tendo que ganar onde pedíamos de nós, pero tendo que gañar eles nunha dinámica increíble. E xogando o playoff fomos capaces de ganar ali con moitísima autoridade, creo. Vamos a Larín con un ambiente complicado en canto a visitante, fomos capaces de ganar 0-2 ali, creo que moi ben. Recibimos a Larín na Lomba, pois ese partido complicadísimo,
complicadísimo, con eles igualando a eliminatoria e nos un pouco droguis, e o equipo é capaz de encontrar pausa, capaz de levantar eso, bueno, por eso yo decía a eles que eu estaba convencido de que estábamos preparados para este momento, que o Gallá non pasase, pero pasou. Tengo a sensación de que o equipo, con todas esas vivencias que había pasado, ano pasado, que estaba preparado para darlle a volta, pero eso non quita que o que diga que non se lle pasou o ano pasado pola cabeza co 0-2. Antón. Sí, pero perdón, vou entrar nun debate. Dicías xestionar os momentos. Eu diría máis capacidade de reacción ante as adversidades neste caso, porque para min se fora xestionar os momentos, creo que non se poría o equipo 0-2 abaixo ou 1-3 abaixo. O día de Lalín pode ser. O día de Lalín podo estar de acordo. Pero onte que creo que non. O sea, a sensación de que estábamos 0-2 no minuto 13, falábamos ao final do partido, falábamos entre nós. A sensación de que nós non habíamos empezado a xogar. O sea, un balón parado, unha segunda acción de balón parado outra vez que, bueno, nos últimos partidos encaixamos ese tipo de situacións, máis que situación de balón parado, esa segunda acción de balón parado, que para mí é das situacións máis difíciles de defender no fútbol. Despois un penalti, bueno, para mí riguroso, es donde o vexo. Bueno, pues 0-2, prácticamente non había empezado o partido e nós non habíamos chegado casi. Bueno, a partir de aí creo que se necesita personalidade. Creo que, sinceramente, creo que os futbolistas foron capaces de transmitir eles tranquilidades de dentro, máis que incluso nos desde fora, creo. Perdón, de feito, cando é ese 0-2, o primeiro que vai a coller a pelota rápidamente Santi Figueroa, e logo a imaxe vai cara a Julio Rey, que está no centro do campo dicindo calma, creo que falando cara ao banquiño de feito, pedindo calma, tranquilidade, e seguimos, que estamos no minuto 13. Sí, porque ademais nos habíamos falado neste playoff que non é moi difícil que, estando ben, moi difícil, somos un equipo que é moi difícil que se vaya sin facer gol, moi difícil. Tal como estaba a eliminatoria, nos habíamos falado durante a semana, igual o día da Lin, sabíamos que facer un gol nos íbamos a dar, estuvese como estuvese o partido, íbamos a dar un punto de tranquilidade, porque os obligaba a eles a moito máis. Entón, incluso con 0-2, non sabíamos que facendo un gol, o partido iba a cambiar. E creo que eso cambiou. Ese gol, creo que, bueno, o partido 0-2, creo que nos axustamos mellor tamén, creo que empezamos moi mal axustados no pressing intermedio ese en que íbamos desaxustados, en canto cambiamos, creo que a partir de aí fomos mellor, estuvemos máis cómodos, chega o gol, e o gol sí que a partir de aí donos tranquilidade para ter un pouco máis de continuidade, e aí, xa che digo, creo que cando somos capaces de ter continuidade co balón, somos un equipo complicado. MVP da tempada e MVP da noite de onte. Pode coincidir, Hubo moita xente que dixo, por exemplo, Giraldez, que creo que fixo unha tempada moi interesante. Bueno, MVP da tempada está complicado. Creo que diría que Adri Rodríguez por números, creo que é moi difícil quitar, yo creo. E da festa que ese é máis fácil de dar, seguramente. E da festa, pois está complicado tamén, Está complicado. Creo que diría mellor José Rey, creo que diría. E despois diría algún juvenil, diría. Que os juvenis veñen pisando forte. Sí, veñen pisando forte. En todos os sentidos. Creo que lle queres preguntar por se lle chegou en algún momento o matamazo ao seu móvil, Antón. Se houve algunha mensaxe de... man a man co barco, non sei se en algún momento chegou o matamazo, ou Luis Carro creu no matamazo. Sí creía, sí. Te van a engañar. Sí creía. Nos intentamos, Luis, pero non puido ser, sí. Nos creamos aí a tendencia, pero non saiu. Ya bien, sí creía, pero porque, bueno, nos habíamos ido ali e sabíamos que era un campo complicado, que podía pasar de todo. Entón, sí creíamos, pero bueno, sabíamos que era difícil ao final o barco. Equipo moi solvente, sabíamos que era complicado, pero creo que teníamos que ter, pues bueno, esa ilusión, digamos, polo menos eso, que non fose por nós. Temos clarísimo que teníamos que ganar en Moaña, fixemos que teníamos que facer, non nos dou, pues, nos dou. Creo que o ascenso directo todos temos claro, creo, onde se nos escapa, creo que se nos escapa o día do barco,
con 2 goles a balón parado de segundas accións de balón parado. 0-2, un partido que creo que para min era de empate, un partido igualado, sin nada, creo, donde fósemos moito mellor un que outro, e creo que aí o perdemos con esas 2 accións de balón parado, sinceramente. E pro ano que? Veremos a Luís Carro no Céltica, xa sei o que me vas dicir, que agora hai que sentarse, hai que ver o que quere o Céltica tamén, evidentemente, pero a pregunta é moi fácil. A ti gustaríache seguir no Céltica en terceira? Entendo. Non sei, hai que sentarse. Bueno, a ver. Non sei. Comezamos a entrevista falando de proxectos, Claro. Sinceramente, mira, o club sabe, a mí encantaríame adestrar o Celtic en terceira división, pero, sinceramente, non ten por que ser este o momento. O sea, eu, de verdad, son dos que creo que fixen sempre. Creo que as decisións, sobre todo no fútbol, hai que tomarlas a cabeza fría, hai que deixar pasar estes días de celebración, de tranquilidade, despois creo que hai que sentarse e ver o que é mellor para o club, mellor para Luís Carro, e xa está. E se o mellor non é que este Luís Carro, non pasa nada. Eu levo 18 anos no club, entre xogador, coordinador, entrenador de fútbol base, ahora entrenador de primer equipo. Non vai a pasar nada porque non sea así. Non sei. É dicir, creo que ten que ser o que sea mellor para o club e xa está. Eu tampouco son ambicioso, a min gustame entrenar, pero non estou nun punto xa no que digo, hostia, terceira división, vamos a terceira división, vou a entrenar en terceira división. Sinceramente, xa entrené en terceira división. Eu valoro máis pois outras cousas o mellor. Valoro pois un proxecto, valoro pois que valoren o meu traballo, un sitio onde se pode traballar cómodo, que isto teño na illa tamén, pero que decir, valoro antes máis outras cousas que a categoría, sin desmerecer que, joder, todos queremos adestrar o máis arriba posible, por supuesto, pero quero decir, non é algo que diga, bueno, como estamos en terceira división, agora vou adestrar en terceira división porque é unha categoría máis. A mí non é determinante. Sí, señor. A ver, para tocar un poquinho o tema emocional, que sentiches onte cando chegou o ascenso, de quen te lembras, que se che pasa pola cabeza, a quen abrazas primeiro, esas cousas? Creo que despois de, cando pito final rompo a chorar, creo. De feito, botín un bo rato bastante emocionado, xa antes de que o árbitro pito final xa estaba bastante emocionado. Despois de, porque, me vou echar, a verdade non entendo, ainda vi as imaxes agora, non entendo moi ben a reacción, pero destes momentos que non controlas. Despois de abrazo con corpo técnico, o siguiente é a miña muller, a grada. Nada, máis moita, diríache que moita emoción máis que alegría, de verdad. O sea, por eso digo que seguramente moita situación ou moita emoción de alivio. Despois acórdame moito de esta semana, sobre todo acordime moito de pois da xente que pasou nestes 3 anos, sinceramente, que nos axudaron a construir isto, e sobre todo os que estuveron o ano pasado, que lle tocou ese lado amargo e que este ano non están, ¿no? Que me habría gustado que estuvesen, sinceramente, pero as circunstancias son as que son, o equipo hai que ir mellorando ano a ano, outra xente que por circunstancias personales, sobre todo o corpo técnico, non pudo seguir. Pois desa xente que lle tocou o lado amargo o ano pasado, pois acordime moito, a verdad. No caso do ascenso do Cambados, ti tamén fuche xogador deles, adestrador dende a segunda regional, subíchelos a primeira futgal. Non sei se tamén esa fin de semana completa, ademais de evidentemente todo o propio, todo do Céltica, pois tamén unha alegría para un club que creo que sintes moito tamén. Sí, moitísimo. De feito, certo que este ano tuvemos partidos de rivalidade dura e bonita, a verdad. Pero, xente que me conoce sabe, a xente de Cambados sabe, con Pen temos moi boa relación, falamos prácticamente todas as semanas. Benjamo era capitán dese equipo que ascende de segunda regional a primeira, que para min, eu digo que igual non me gusta moito en Cambados, pero ese ascenso do Club Juventud, para min eu teño unha pequeniña parte, porque creo que ese proxecto cando o club cae a segunda regional o colle Matías Fontán, a xente de Jorge Orro, esta xente apostan por min. Creo que aí empezou a formarse pois esa era a semilla deste Club Juventud que ahora mismo,
eu, pois, sinceramente, sinto unha pequeniña parte deste ascenso, tamén partícipe, alegrome moitísimo, moitísimo, xa non só porque teño deste conocida, todavía falaba hoxe, creo que ademais de Pénjamo como adestrador, creo que todavía queda dos quedo de estrella ali, queda Fran capitán, onte fai o gol definitivo, queda Adrián o porteiro, creo que ningún máis, pero bueno, sei que me alegro moitísimo, moitísimo. De feito, eu a parte da rivalidade, non quería que nos cruzásemos no playoff pola rivalidade de outro partido, porque creo que sería un playoff durísimo, téndose que quedar dos dous fora. Bueno, eu desexaba que fósemos por partes distintas do cuadro para poder ascender os dous, como así se dou, e alegro moitísimo. Bueno, deuse así, pero houve cambio de circulares aí. Primeiro parecía que sí, logo que non. Tamén iso foi daquela maneira. Que locura. Unha locura. Pois mira, para o especial que foi a fin de para ti, a verdade é que tes bastante boa voz, quero dicir, na festa controlache bastante ben. Recuperei de 2 horas para acá, creo, Non te creas, foi un día complicado. Algo máis, Antón? Sí, unha, que igual non toca agora porque poñerse reflexivo demais, porque dicías que hai que tomar as decisións coa cabeza fría, tal, non sei que. Pero claro, subindo Cambados, subindo Céltiga, subindo Montañeros, subindo Barco, o nivel da terceira pa ano é durísimo. Baixando compos, ollo, É durísimo. Creo que sempre é durísimo, creo. A categoría de 18 equipos, donde vamos a decir 7 8 equipos con proyecto para intentar meterse en playoff, igual me quedo corto mellor, pero vamos a poñer, quedan outros 10 que van a pelear por non descender seguramente, se eso lle sumas, que é algo que eu teño moi presente, a verdad, que se miras descensos de os últimos anos de terceira, diría que o 80% son os que ascenden de preferente, o 80%. En algún caso, se non é o que ascendeu, é o que ascendeu o ano anterior. O sea, creo que para os que ascendemos de preferente, a terceira é moi difícil, moi complicada. Que, bueno, creo que hai excepcións, non? Como este ano Noia ou Sarriana o ano anterior, ou, bueno, hai excepcións, pero por lo xeral, para os que ascenden de preferente, é complicado porque creo que ademais é complicado adaptarse a categoría, é complicado pois eso, bueno, ese grupo alto de equipos que pelean por outra cousa, é complicado porque creo que chegas a un mercado donde a ti seguramente che vai costar un pouco máis. Bueno, creo que é unha categoría difícil como calquera, supoño, para os recién ascendidos, pero creo que esta diría que un pouco máis. Só hai que ver eso, números e descensos das últimas tempadas para darse conta, verdad? Xa acabo con esta, de verdad. E no caso do mercado do Salnés, que agora hai moitos equipos aí, e claro, se poño que pois que non van para Arousa, quedarán para vos, o Cambados, tal, non sei que, vais a tocar case todos os mesmos. Sí, pero isto pasa todos os anos, Isto pasa todos os anos. O sea, que sí, agora dese a terceira, Arosa, Cambados, Céltiga, pero que te mira preferente destes anos. O sea, Cambados, Céltiga, Umia, Portonovo, Villalonga, non sei, moitísimos equipos na comarca, é moi complicado. Ao final, todos os anos estamos prácticamente todos tocando os mesmos futbolistas, intentando fichar os mesmos futbolistas. Creo que o mercado terceiro o cambia un pouco, pero bueno, así, non sei, vamos a ver. Creo que por recién ascendidos, creo que é un mercado máis difícil e máis complicado, creo. Algo máis, Antón? No, agora sí que xa paro, xa. Pois, Luís, deixámosche ir descansar tamén a Gorxa, que foi unha finde de moitas emocións. Parabéns por ese ascenso que é ben merecido. Polo menos eu, falo no meu nome, non sei o de Antón, creo que vai opinar parecido a min. Gustaríanos verte o ano que ven co Céltiga na terceira, para ver que pasa. Logo xa sabemos como é o tema dos adestradores, como é o fútbol, etcétera, etcétera, pero o dito, parabéns e oxalá verte o ano que ven co Céltiga na terceira. Bueno, pues nada, muchísimas gracias. Gracias por esta chamada, por este rato que me gusta falar de fútbol. Enhorabuena por o traballo espectacular que facedes, tío. Moitas grazas, unha aperta forte, tío. Gracias, Luis. Nada. Chao.
Aí estaba o ascenso do Celtic, Antón. Está o chat, non sabes como está o chat de revolucionado. Incluso, teño que dicir unha cousa antes de nada. Corteme agora ao final, si, gustaría velo a Luís na terceira co Celtic, como se lle ocorra gañar no Verboquete, xa. Xa, chao, xa adiós, xa adiós. Teño que dicir que non me gusta unha cousa do chat, que andaba algunha xente do Cambados, algunha xente do Beluso aínda medio pelexando, xa vimos onte que houve aí algunha tángana. Bueno, hai que ser bona victoria, bona derrota, entender o rival, son dous temporadóns tremendos, así que bueno. Anda Jacobo xa por aí? Témolo xa preparado? Sí, pasa que creo que non creamos o grupo de Discord aínda. Non creamos o grupo de Discord, pero eso creo nun segundiño, mira, fago así. Igual podo engadilo a esta chamada xa directamente. Que che parece? Eu creo que sí. Igual chamas de novo a Luís. Claro, chamo de novo a Luís. Vale, pois nada, colgo, poño un vídeo e creo grupo. Vale. Veña. Bueno, este está sendo un pouco así improvisado, pero é o que ten isto, que xa non quedan moitos directos, todo con humor. En Cambados as curvas facemos as reitas entre colegas, home, Jaco, entras ou que? Bueno, si entre colegas é ningún problema. Eu evidentemente estaba facendo unha entrevista e vi aí algunha cousa que non me estaba gustando demasiado. Si é entre bromas, si é dentro do humor, dentro da celebración con respecto, non temos ningún problema e bancamos a morrer. E grazas polas máis de 90 persoas que andades aquí un luns aguantándonos. Teño unha resaca que non quero outra, de verdad, xúrolo. Así que falamos do Cambados. O playoff é pos quintos, e iso foi o que fixo o Xuventude de Cambados de Pénjamo, que superou o Beluso nas laxes na quenda de penaltis e foi quen de ascender a terceira 27 anos despois. Non é unha broma, dende o de Fariña, dende o capítulo, dende Sito Miñanco. Naquel último descenso no 98 xa estaba un tal Roberto Pazos ali na portería, e logo marchou por medio fútbol galego. Hai moitos históricos no Cambados. Hoxe imos estar con Jacobo, así que dademe un segundiño, vou poñer un vídeo e intentamos conectar con el. Jacobo paga o ticket por mirar o partido 10 euros. Xa nos contredes que é a favela tamén, agora tedes que contárnoslo. Así que imos ver un chisquiño, un retrinco pequeno do que foi a festa do Xuventude de Cambados polo ascenso. Fica cabola. Chicharro de Madialevo por toda a escala. 8 meses, Liga propia no Salnés. Liga propia no Salnés. Grazas, Madialevo, por suscribirte co Prime, por apoiar a Fica coa bola. Ten que dar o saque de honra Sito Miñanco. Estaría ben repetir esa foto, Pasa que non creo que lle guste moito a policía, pero bueno, ese xa é outro tema. Imos coa festa do Xuventude de Cambados. Soy siempre del Cambados. Y así me moriré. Jacobo Millán, que tal? Moi boas. Boas noites. Aquí estamos, en Cambados. Aura, carisma, sí señor. Primeiro de nada, que a favela, por favor, sácanos de dúbidas, que está todo o chat cunha favela, non sei que pasa coa favela esa. Es un bar de reunión aquí de Cambados, donde nos juntamos los viernes a beber copas y donde se celebró ayer la victoria. A calzón quitá xa, entón, a calzón quitaba isto. Que tal a recepción agora no Concello, ben ou que? Bueno, algo simple e algo bastante rápido e nada. Estuvemos ali todos xuntos, falou o alcalde, falou o capitán, o presidente, é algo que se fai todos os clubs, algo simbólico. Pero estabades vos para discursos oficiais ou non estabades pa iso? A xente xa está recuperada para outra, Isto o viernes faremos a despedida grande da temporada e hai que estar preparados, está?
Hay que estar preparados, como si fuera un partido. Hay que estar preparado, sí. Hay que estar... Tómalo con filosofía. Oye, parabéns antes de nada. Que significa para ti este ascenso co Xuventude Cambados? Pois a verdade é que é importante, porque nadie nos daba por favoritos, en ninguna esquinela. Mentira. Nadie nos daba Negreira, remata o partido, que é o primeiro que che digo. que éramos favoritos na seguinte eliminatoria. Pero bueno, nas quinielas ao principio de temporada nadie metía a Xuventude, e pouco a pouco a temporada pois levounos a un playoff e ao final a este ansiado ascenso que estamos disfrutando, a verdade. É tremendo, aparte, hombre, evidentemente cando veñen vendadas, cando hai celebración, pois toda a comunión é máis doada, pero creo que xa se notaba o da familia, o do bo rollo, dos vaciles, o teu con Diego, por exemplo, de ter que aturar no coche nas viaxes, hai como moita piña aí, moitos pequenos grupos que se foron facendo tamén un grupo grande, e esta festa xa agora xa é todo camaradería completa, de todos colegas. E que a verdade foi a clave deste proxecto, foi a unión que tuvemos todos os días no vestuario, día a día, e ao final os resultados de cada domingo. Entonces foi algo chave neste equipo, a verdade. Despois o de Diego, que tuven que aguantar toda a temporada, vindo desde Huel con ele, bueno, non sei se o aguantarei outro ano máis. A ver, podemos lanzala xa, Antón. Aquí houbo quen dixo que ascendese quen ascendese, Jacobo ia xogar na terceira. Ascendeu o teu equipo, non o outro. Así que, non sei. Por ahora non o sei, a verdade. Eu debíamo Cambados, ainda que xogara no Beluso, pero bueno, teño que felicitar a eles pola temporada que fixeron, que ao final pois decidir un playoff nunha tanda de penaltis é difícil, pero bueno, eu teño que estar feliz e celebralo cos meus compañeiros, que é o importante. Doeche máis por ser como foi na túa casa? Bueno, a verdade, isto é fútbol, ao final. É duro para mí, porque a esta edade, pois, ter que celebrar un ascenso diante de todos os meus colegas, da miña xente, ese equipo e todo isto que representa, pero bueno, eu era xogador do Cambados, este ascenso vai tamén pola xente que nos apoiou toda a temporada. Non quero ni ler as preguntas que están deixando polo chat sobre alguén rubio onte na luna, non sei... algo están desvelando por aí que non sei ata onde te queres mollar. Que va, para nada. Onte foi unha noite tranquila, verdade. Desde que chegamos a Cambados, despois estuvemos pois no centro con toda a nosa xente, e despois xa fomos a favela e a disfrutar da noite, a verdade. O sea que non houbo luna onte. Un pouco solo, foi un ida e volta. Como caneas igual que no campo, macho. Parece que vas a ir pa un lado e vas pa outro sempre. Bueno, pouco a pouco. Agora xa estamos nas últimas, a verdade. Non, estás nas últimas xa. Doiche o fútbol xa, os xeonllos. Non me doe, pero bueno, físicamente isto xa empeza a costar un pouco e ahora mismo é semana de descanso, de reflexionar e de pensar ben as cousas. Cheira retirada que apesta, Antón? Non me gustou nada, Non vai ser a retirada, que va. Nin de broma. Mira como se rí. Sabe que lle queda fútbol pa un cacho aínda. Que va, mira unha cousa, teño unha cousa que decirvos, vale? Veña, va. Opa. No, unha cousa seria, joder. A ver. Despois de todas estas quinielas e todo isto que non nos puxeron como favoritos, aquí é unha serie de compañeiros que van a querer decir algo aquí detrás miña cando lle des paso, ti, a todos, vale? Cando lle queras meter cine, metelle cine. Cando ti queires, cando ti mandes, nos estamos abertos. Vale. Tes unha visión. Vale, máis que nada, pola cena toda que nos metestes, porque os compañeiros nunca... se sentiron favoritos e todo isto, entonces pensaba que era pola publicidade da camiseta. Sí, no, a publicidade da camiseta metémoslle moita cera, sobre todo Antón, pero quen fixo quiniela de prognósticos e quen puxo Cambados en descenso foi a outra calde, foi a outra calde. Espera, entonces, mira, como después de todo, por lo que os dije antes, como estamos todos aquí ya... Rip micro. Xa ni se escoita de todo o que berran. Outra vez que rompen outro micro. Romperon outro micro, macho. Están os AirPods, vamos. No.
Ese corte de manga que, oye. Desde... Grandes, sí señor, parabéns. Esto está ben, esto está ben, nós estamos aquí para isto, a nos encántanos este tipo de... Que veñan de volta, encántanos. A veces hai que dar un pouco de cera tamén, joder, non va a ser todo al lado, ¿no? Por suposto, de feito temos que recoñecer que eu creo que nos 11 galegos, nos 30 desta tempada, non houbo ningún prota do Cambados en toda a tempada, Eso tamén hai que recoñecelo. Bueno, Sí, en algún batallón creo que estuvo en algún y Diego Iglesias, ¿no? No, que entraran sí, pero digo como de entrevista. Non houbo entrevista con ninguén do Cambados. No, con Diego Iglesias non, esta tempada non foi nin exalta nin o bajo Diego Iglesias. A verdade que bueno, pois iso, como estamos ainda seguimos medio de celebración, pois quería darlle este premio, equipo. Mira, a quenda de penaltis, ese primeiro penalti o Panenka, non sei, a quen se lle ocurriu iso? Pasa a palabra, mellor. Iso é mellor pasalo, xa, porque queda aí, e ao final, pois, un mal penalti, teno calquera, pero Ramón denos o gol, e ao final, pois, empezou aí a tanda de penaltis, e acabou ben, a verdade. E que pasaba co coche? Que había un altofalante aí, retiren o Ford Focus, non sei que, miña nai, que chapa co Ford Focus, non? Pois a verdade é que non estaba moi centrado nos altavoces, que estaba pendiente do partido en todo momento, pero bueno, sí, a verdade que toda a xente se queixou do altavoz e de que había que sacar un coche que estaba atrancado, pero bueno, quedou unha anécdota, creo eu. oye, e o tema de ter que esperar, non sei canto esperaches, pero igual 20 minutos para tirar os penaltis. Estabades tocando o balón mentres ou... Porque senón quedas frío, Nada, tranquilidade en todo momento. Colocámonos onde nos mandou o árbitro porque, bueno, por circunstancias a xente invadeu o campo, o árbitro complicouse un pouco o tema e a verdade é que tuvemos que esperar a que chegara a Guardia Civil para que se tranquilizara o asunto. É que, a ver, esa xestión era fácil de evitar. Ao final hai un sorteo de portería e onde están os aficionados do Cambados quedan a outra. Evidentemente van querer ir a ver os penaltis a esa portería. É normal que haxa un desplazamento ata outro punto. E aí a se liar, estábase vendo. Como houvese penaltis, era visto que dun lado ou do outro. Porque mira como estaba a cantina tamén, que onte as laxes era unha burrada. Sí, eu nunca mirara así as lases en ningún, desde todos os partidos que xogara, nin cando xogara unha salvación co Beluso no último partido, mirara tanta xente. Eu creo que empezou todo porque o árbitro non fixo o sorteo de campo nos penaltis e a xente veuse un pouco apartada os do Cambados porque pegaba, me imagino, polo sol e por todas as circunstancias e só puxo unha portería do Beluso na cantina e ao final eles pois querían estar cerca a nosa e empezaron a invadir o campo, o árbitro puxo nervioso e foi cando chamou as portas. O de casa penaltis, que? Pois a verdade que foi o bonito. O bonito xa empezou coa clasificación con 5 equipos clasificándose. Bueno, os 4 do segundo quinto e despois non dando ventaxa de campo, que é outra parte bonita, nin que valgan os goles dobles, sempre está máis aberto unha eliminatoria, en calquer momento pois pode salir vencedor e tocounos a cara do fútbol este fin de semana, despois de remontar 2 veces a eliminatoria, despois dunha prórroga e despois dun penaltis, e isto é o que toca, é o fútbol. Pero non che parece pouco premio ser terceiro e perder en penaltis na tua casa? Bueno, pasou ya moitos equipos no playoff, a verdad, non? En segunda daquela, cando se cambiaron as condicións, en primeira ref, hasta que cambiou todo isto, pois os penaltis tamén é algo bonito do fútbol, é un pouco injusto, non conseguir un ascenso con penaltis, pero bueno, que lle vou facer? Si as normas son as normas, e a nós tocou nos salir vencedores. Un tipo como a ti que xa viviu de todo no fútbol, como xestiona a tensión nunha quenda de penaltis? Mordes as uñas ou como tomache iso? Que estabas facendo no momento no que tiraban os teus compañeiros? Querías mirar ou non? Sí, pois apoiando os compañeiros porque xa estaba no banquillo, estando cerca dos meus, e bueno, intentando axudar no máximo posible para que os compañeiros estuveran acertados. E non lle metías algún vacilo os que coñecías do Beluso? Va que ti fallas, va que hai moita presión, tal, hai un pouco de vacileo. A verdade que xa non facía falta, que a presión xa tiña un mismo, porque coa xente que había en Laxe xogándote un ascenso histórico para eles e para nós, pois ao final iso xa o levas dentro, e xa che digo, non había que meterlle presión a nadie, sino a un mismo. Tema Roberto Pazos, que? Pois, penalti, pecha o círculo. Hoxe está retirado, mañá non o sei, a verdade. Se te digo a verdade, hoxe dixo que colgaba os guantes, o mellor igual non convencen aún para darlle un último baile aquí en Burgáns. A ver, tamén é certo que esta vez xa viu sobre aviso. En plan, xa empezou a tempada dicindo que volvía para
xa pechar o círculo, pero a min eso de que colgaba os guantes xa o escoitei varios anos, xa escoitei varios anos. Eu como a primeira temporada que coincido con el, pois nada, el dixo que o colgaba xa en varias entrevistas, que era o sea, do despedida no noso grupo, etc. Pero bueno, isto igual o dixen quente e despois ainda recapacitas durante o verán. Eu creo que sí, que aínda que sexa noutro sitio, algún aliciente, algún acicate atopará para seguir parando, porque é unha animalada, é unha historia tremenda. O de que o último descenso do Cambados na terceira fose con el, e agora volver parando o penalti ademais, e que bueno, cousas que só pasan no fútbol e como que é de película. Un last dance Jayco, di Diego Iglesias. Estabas nervioso, non mentas Jacobín, di Diero de Mol. A curva non estaba nin asfaltada. Bueno, seguen co de Beluso. Iso é unha cousa que non me gusta, a verdade, porque é meu povo. Home, claro, é que ti estabas aí dividido, macho. Tómalo de coña, pero bueno, é un cántico que sacou a afición e bueno, hai que respetalos e sin máis. Jatalim, cando se jubila Jacobo, que non lle dá gasolina para moito máis de 60-65 minutos. Ese non me debe conocer moito. No, aquí Jatalim coñece, porque están metendo cera a propios e extraños sempre, macho. Que pasada. E o meme de Sito Miñanco facendo o saque de honra, o de que se poida repetir agora po ano que ven, non o vedes, non? Pues sería bonito, la verdad, recordar los tiempos aquellos del Cambados en segunda B, ¿no? En plan, para nosotros va a ser, bueno, para el club, después de 27 años, volver al fútbol nacional ya es importante, volver a posicionarse. Va a ser una temporada dura, pero bueno, aquí ya ahora manda otra gente, otra directiva, otro presidente que es un fenómeno como Eladio y todas estas cosas. Y al final, pues, a ver qué pasa para la temporada que viene. Pregunta, perdón, Antón, Alex PCF, que contes algunha anécdota con Luisito que a ti che tiña frito, di. Iso xa foron tempos, a verdade. O mellor se non estou no Pontevedra, o mellor foi porque me despidira Luisito, non o sei agora, pensando nun frío, pero bueno. Que seguirías teño tantas historias que é mellor non contalas, É para escribir un libro cando colgues as botas. Seguirías agora mesmo no Pontevedra, di, se non chega a ser por Luisito. O mellor, se me cuidara, se estuvera seguindo, están Alex González, están Edu, que xogaron comigo, hasta Churre, que son da miña idade, e bueno, quen sabe se non podría estar estos anos en segunda B, en segunda ref, o Pontevedra. Por clase eu creo que sí. Antón. Mira, vas a ir pa Marín. Non me chamaron, aínda. A verdade é que me quedo na casa, Ollo que hai cartos, cuidado. É que pues agora que non me achas a Churre, digo... Queda molado a casa, Marín, nunca se sabe. No, si queres darlle o meu teléfono, non hai problema. No, porque dixecho de Churre é outro nome tamén que se movía por aí. É moi bo amigo meu e, bueno, terá ofertas mellores, me imagino. Pola zona, despois de salir, si sale do Pontevedra, pois terá ofertas mellores, iso espero. Sí, señor. Su gran amigo Luisito, dice Reiby. Rajada buena. Non hai máis preguntas para min ou que comprometidas ou non? A ver, algunha hai. Pasa que está o chat moi revolucionado e custa lelas, pero algunha hai. Que cantas veces vas a ver a peluquería, dicía por aquí algún? Eso ya nada, ya tengo 3 peluqueros en el equipo, no hai problema. Sí, ¿quiénes? A ver. Fran, el capitán, el mítico Brais Parada Bencegú, que tiene su peluquería en Villalonga, y un portero juvenil tamén. Sí, señor. Tamén hai moita xente pedindo a renovación de Batallón. Non sei se con Bata tiveche algunha anécdota aí. Entre Bata e Tavares houve un momento no 11 galego que só entraban eles dous no Cambados. Parecía que non coñecíamos a ninguén máis. La verdad que Bata para mí es de los mejores centrales de la categoría, bastante bien, bastante sobrado, la verdad. Lo que pasa es que por circunstancias profesionales, laborales, pues no sé si va a ser un adiós, un hasta luego, o si se va a replantear no ir a estudiar a Madrid y volver al Cambados. No sé, es su casa, lleva 7 años y seguramente el club quiera contar con él el año que viene. Bata é o farmacéutico, ¿no? ¿O no? ¿O estou equivocado? El famoso farmacéutico, José Batallón. Sí, señor. Qué clásico. Que ascenso dos que viviches elixes? Di Vita. Complicado iso, a verdade,
son diferentes. O de Pasarón cando ascendín de terceira a segunda B, que foi un espectáculo ver Pasarón cheo despois de perder co Mensajero, pero isto é diferente, isto é outra historia, o fútbol é outro momento, a verdade é que tamén o disfrutei moito porque a xente enganchouse, a directiva traballou por este proxecto, levan anos facendo ben as cousas, e a verdade hai que estar agradecidos a todo o que están facendo por nós, e bueno, tamén é unha felicidade para todos os xogadores que formamos este equipo. A ver, porque por moito que cobres facturiña das quinielas, nin vos agardabades acabar ascendendo este ano, eso hai que dicilo. Cando empeza o ano, cantos confiabades? Poucos. La verdad que hay que ser realistas, lo que pasa es que al final en una liga te vas colocando, te vas posicionando, no empezamos tan bien, tuvimos mejores momentos y a la hora de la verdad estuvimos acertados en los partidos claves, que fue lo que nos dio la diferencia con el Areas y con el Moaña, que estuvieron hasta el final con nosotros ahí. Pero bueno, nosotros, ya te digo, momento clave de Areas estuvimos acertados, momento clave del Téldiga ganamos también y al final nos posicionamos ahí, quedamos quintos. Y como digo siempre, en segunda siempre asciende el sexto, ¿no? Últimamente. Este año pues ascenderá el segundo, el tercero, o el tercero y el cuarto, Mirandés Oviedo, pero bueno, este año nos tocó a nosotros, la verdad, y hay que estar contentos. Para el año le tocará a otro el ascenso. Antón. Sí, señor, sí, señor. Non teño moito máis que decir, tan solo este tipo pode falar aquí toda a noite. Sí, hai que... porque pasa que, claro, ten un Instagram tan profesional que a veces é como que ahora rompe este filtro da barreira que temos cos xogadores e dá gusto falar con Jacobo, pero tío ves en Instagram e parece un tipo aí solemne, serio no seu chollo, pero é pura fachada, tío. Temas profesionales, al final hay que darle un poco de visibilidad a la marca de Jacobo y nada más. Marca propia, No, pero moi ben, o traxe eu creo que che sinta mellor que a camisola do Cambados, Eu son de roupa deportiva chándal, la verdade. Isto é pola semana, pero prefiero chándal do Cambados a camisola de cada domingo e disfrutar do fútbol, la verdade. Un tal Millanqui pregunta que opinas do teu irmán, que é mellor que a ti. Iso dixeron sempre, pero bueno, as cousas son, pois o fútbol, un colleu outro camiño, cando chegou a terceira salou do Celta. Eu, pois, ao final tuve a suerte de disfrutar un pouco máis do fútbol a largo plazo e non hai que dicirlle nada, o mellor tiña máis calidad, estuvo nos juveniles do Celta, División do Honor, con Santimina, con toda esa generación e ao final, pois, el agora dedícase a faenar en barcos de altura e eu traballo nas finanzas. Sí, señor, o que vos levou a vida. Creo que el mesmo, porque é Millanqui outra vez, di que contes por que pasache polo gimnasio por primeira vez aos teus 36 anos. La verdad que esta temporada tuve bastantes problemas físicos y al final hay que cuidarse un poco. Ya es tarde ahora, ¿no? Ya no sirve de nada ir al gimnasio ahora, pero bueno. Non o sei, Non sei a que idade recomendan empezar, Yo era alérgico al gimnasio toda mi vida, lo que pasa que este año tuve problemas físicos así un poco variado y al final pues necesitas y el preparador y el fisio te mandan un poco a hacer deporte y bueno, pues tienes que cuidarte aunque sea para estar en un buen estado de forma. Pregunta... A que gimnasio vas? Pensa a resposta antes de dala. Al gimnasio del pueblo, al que hai en Bueu. Vale. Aí che vendo pasos, Sí. Para min é mellor o Exalta Centro Deportivo ali en Pontevedra, pero bueno, o que ti elixas. Reiri pregunta se descartas unha volta ao Alondras. Ahora mismo imposible porque non quero que queiran contar coa miña presencia, pero nunca se sabe, Saíche mal do Alondras tamén. Non estaba Luisito ali, saíche mal do Alondras. No, Londres salí moi ben, o que pasa é que teño unha certa idade, é outro tipo de proxecto onde hai xente xoven, onde lle teño moito aprecio a Yelko, a Manufre, a todos os integrantes, pero bueno, eles teñen outra idea de fútbol, xente xoven, con proyección e da zona, e ao final igual non pensan en min para este temporada que ven, e ao final podemos ver un Alondras Cambados ou un Arousa Cambados, Compos Cambados, non chego a dicir máis. Mira, saúda quen queires aí. Teño outra persona aquí que che quere saudar e falar con vos, vale? Xa que estamos, achos poño aquí. Mira, aquí o tes. Sí, señor, don Roberto. Ponlle os cascos que senón non escoita, ponlle un polo menos. Aí, todo cerumen aí dun lado para outro. Mira, mandeiche unha mensaxe ás 8 da mañá que sigues en responder, Quen?
Fica co bola. A min? Sí. Ostras, non mandi, non, que, mira, teño sin responder aos poderes. É que non me dá a vida, macho. É que ao final collemos o segundo plato e falamos con Jacobo, pero queríamos falar contigo, macho. Bueno. É broma, Jacobo, non te Dous pasos dun ceses. tiro. Nada, 2 pasos dun tiro e, bueno, pois aí estamos. Pero mira, non vas colgar os guantes, Sí, que hai que poñerse a secar. Ou máis, danos unha tempada máis. Que imos facer está decidido. Que imos facer nos en ti? Nada, vos chamad igual. Que grande, tío, que grande. Que tal ese que tes ao lado? Xoga ben ou non? Nada, mágico. Mágico, este rapaz é mágico. Mágico González. Temos a sorte de disfrutalo, cando está no campo, pois notase a que lle quedar o balón, aí surgen cousas. Entre os dous tedes 80 anos, Sí, somos do Cretácico, máis ou menos, pero bueno, estamos aí todos. Cando empezaste a xogar o fútbol era diferente, era ben diferente. Hostia, que había mi casas, aí é onde os futbolistas se curten, a verdad. Claro. Pero bueno, Doe menos paradas agora, No, ahora hasta tirarse, están os campos ben feitos ahora, menos o do Beluso, costaba aí un pouco isto, pero bueno. Pero para que te tiñas que tirar, Digo eu, se parache que tiñas que sacar. Nada, coa racha que levaba de penaltis este ano, que non parei nin a sentir lado. Pois, sabes, este ano, pois mira, cadrou de que xusto o último que tiraban eles, pois, acertín, e bueno, nos acertamos tamén a marcar o noso, e rápido para casa. Estame contando que vas a parar o último penalti da tua carreira. Sí. Mellor así, é mellor deixalo así. Está moi convencido, Anto, non entra Sí. polo aro, está moi convencido. Desta é a definitiva, o parece, O que necesite o club, de botarlle unha man no que necesite, sobre todo na base, eso que me pidan o que queran. Agora, no primeiro equipo, en terceira división, xa é de outra categoría. Xa. Ia preguntar yo a Jacobo o mesmo que lle preguntei a Luis Carro, así contestades os dous. MVP da tempada no campo e MVP da noite na celebración. Espera. A ver, MVP da noite teño un clarísimo. A ver. O número 23, Ricardo Fernández. Ese foi o que empezou a falar da favela, o sea que debe ser aí cliente habitual, Ese MVP de la night. Un gran compañero que no disfrutó de muchos minutos, pero entrenó como el que más, y este también es un premio para él, que es de Cambados de toda la vida, pero él sí que siente el Cambados y al final lo voy a poner como MVP de la noche. E da tempada? Y de la temporada, yo personalmente el colectivo, el equipo en general, los 22 que no me voy a mojar porque... Vaya el masaje, va. No. Yo sí te digo a alguien, los últimos partidos, pues destacaría a Batallón seguramente, de los últimos partidos más importantes de la temporada, pero después tampoco tuvimos un goleador claro en líneas generales. Nosotros no fuimos como el Celtic, ni como el Barco, que tuvimos un delantero destacado, ni un jugador con números de decir 20 goles, ni 15, y al final lo que nos llevó a eso, ya te digo, para mí es el colectivo. Fuimos un equipo bastante competitivo todas las jornadas, y aquí está el premio, creo yo. Mira, falas como adestrador, como futuro adestrador, pero a ti gusta o mesmo que a mí, te vas a ser agente ou algo así, non? Agente no, scouting o director deportivo, más bien. Entrenador porque non teño títulos aún ainda, pero gustaríame selo tamén. Non o regalan por ahora. Na pandemia regalaron un que aproveitei 9 euros. Dicía a xente polo chat que falabas como Aspas. Mira, pues, eso tamén o tedes en común, o tema da dirección deportiva e ese tipo de cousas. Bueno, nunca se sabe, él está a outro nivel, a verdade. Sempre foi un exemplo a seguir polo seu fútbol, pola súa trayectoria, venido de Moaña, e para mí é casi un ídolo. En plan, é un xogador diferente, que ao final, pois, se decanta por iso, eu creo que vai a facelo moi ben, porque ven moi ben o fútbol, diferente, diría eu, o resto. Está Roberto coa cara de cando coincides cun veciño no ascensor e non sabes se darlle os bons días ou que facer, non sabes se despedirse xa ou... Volle pasar o sí, que dé outra vez, que lle pertenece. Que dé la cara. Oye, parabéns, unha aperta forte, moitas gracias por todo sempre. Gracias por seguir. Gracias, chao. Aí, cera, aí compártese todo. Os cubatas, que cubata lle mandache onte? Que soes beber?
Barceló con Coca-Cola cero. Home, sí señor, sí señor. É dos meus, Antón, como me mola eso, Sí, sí, sí. E non moito máis, non? Ou que No, habrá que- Eu Sí, quería te preguntar unha última, tío. Así Dispara. un compromiso, porque hai un par de anos, non sei se te lembras que nos dixeches como iba a ser todo o mercado e acertaches as mil maravillas. Que podes contar deste ano? nun festival. Empezaste a dar exclusivas ali no teu Prime. Entón, pues, se queres soltar algún aquí, algunha que Alguna de saibas. compos diríame ben, No personalmente. combo. Ahora mismo estou fora. Ahora mismo esta semana estou de desconexión total de disfrutar o momento e ver que pasan Cambados nas próximas semanas. Mas non me quero mollar, a verdade. Podo che dicir unha cousa. Acabamos de facer récord de espectadores a tempada con Jacobo Millán falando aquí sen filtros. 122 persoas vendo aquí a Jacobo Millán falar do que hai que falar, da vida. Retírame Pois, como Roberto, non pasa nada. Pois costou vos, chamarme, No, tranquilo que cando colgues as botas tes aquí plaza fija. Vamos, un máis, todos os luns aquí analizando o fútbol. Bueno, pois é un placer falar con vos, a verdade, non moito máis. A última, sí, última. Última. Porque están preguntando por unha colleja a un xogador do Beluso. Non sei se era Amistad ou era Pique. Foi un detalle. Foi un detalle con Rocha, a verdade que lle teño moito aprecio a Rocha. E foi nunha disputa de balón ali e salí medio quente, dinlle así unha colleja de remanguillé, pero sin ninguna maldade, a verdade. Era todo cariño, ¿no? Era todo cariño. Sí, a verdade é que lle teño moito cariño a moitos do Beluso, a verdade. E bueno, sinto non por eles, pero que estén orgullosos da temporada que fixeron e teñen que celebralo como se merece tamén. E vos tamén, así que veña, a seguir tomándolle cubatas e tomadelle un par por nós, vale? Un par por nós, veña. Graciñas, meu, moitas grazas. Unha aperta. Gracias. Aí está, sí señor, aí o tes, don Jacobo Millán, que animalada de conversa, Boa. Estou sudando, está me caendo o suor pola camisola para baixo, noto como me cae pola espalda unha animalada, aquí o foco me cago en tal. Pois aí están, Céltica e Cambados de novo na terceira. Oye, que animalada, grazas ás máis de 120 persoas que hai en directo acompañándonos un luns 16 de xuño, para que logo digan que o fútbol galego non interesa. Toca tos pés. Que máis, Antón, que máis? Teño... No, falamos rápidamente de Sarriana. Sí, para min, bueno, 0-0 na ida en Pulpí, San Miguel, coido que se chama o campo do Atlético Pulpileño, 0-0. Houbo treitos nos que o Pulpileño xerou algo de perigo, tivo aí un longueiro, bueno, para min foi mellor a Sarriana. Notouse que ten máis calidade, máis individualidades, un plan que lle saiu bastante ben, que era o de evidentemente chegar vivo a Ribela que a volta. Tivo unha moi clara Millán dende fora da área nos primeiros minutos da primeira parte. Bueno, eu vin moi ben a Sarriana, a verdade. Vin moi enteiro o equipo de José Antonio Rodríguez. E outra na segunda metade que lle saca moi ben o porteiro do Atlético Pulpileño. As dúas máis claras foron as de Alex Millán. Sí, coincido contigo. Non me gusta o resultado, nada. É verdade o que di Skulmar, que di campo entre aspas. É verdade que votaba como un coello. É a diferencia un pouco máis notable, cicais, entre o partido, entre o campo do Atlético Pulpileño e a Ribela é iso. Non me gusta nada o resultado, porque o Atlético Pulpileño ven de superar o de chegar a fase final cun 0-0-0-1. Entón non me gusta o resultado, pero sí que é certo que obviamente é positivo. Quer decir, estás a 90 ou 120 minutos no teu campo de gañar para ascender. Iso é así. Así que plena confianza na Sarriana, que lembremos tamén están pendentes de que logre o ascenso para permanecer nas súas categorías, o Barbadás na terceira, o Val de Narón na preferente e Ural na primeira futgal. Así que agardemos ese ascenso da Sarriana. Se pasa, pois o vindeiro luns estaremos aquí contando uns contos máis. Os que estamos sempre en Madialevo a nos polo carallo, nos das gracias e fainos a rosca cando... Como? A ver. E se non pasa igual, xa é o último de da tempada tampouco vamos a... Catalim, os que estamos sempre en Madialevo a nos polo carallo nos das gracias e fainos a rosca cando estamos os 4 un luz de frío e choiva en novembro. Que gente teñen estes tipos? Que non lle dou as grazas a Catalim en Madialevo, pois me paso todo directo dando as gracias a xente que apoia sempre. Eu valoro máis un Catalim que está aquí toda a tempada poñendo comentarios ou un Madialevo que leva apoiándonos 8 meses seguidos de Prime, que evidentemente os que viñeron hoxe por ver a Jacobo, o que me interesa que me vexades a min. Jacobo é un tipazo, pero que se cree un canle se quere. Eu valoro os que está de sempre, claro que sí. Xa non en público, en privado tamén. Hai 2 semanas cando non estivo Catalim e Madialevo aceptou o rol de É verdade. Dixe, oye, moitas grazas por
estar tan proactivo, non? Sí, por coller este rol de Hatalim. Lévanse ben, eu creo, teñen bo rollo entre eles. Serían bo medio centro e bo media punta. Tiven que esforzarme, Di Madialevo. Non era fácil asumir ese rol. E tamén temos que comentar 3 equipos. Temos que darlle los parabéns a 3 equipos polo seu ascenso a preferente. Onte estiven cun deles, estiven con varios xogadores do Alerta Navia ali por Vigo, nunha despedida de solteiro eu, eles celebrando evidentemente o ascenso ali pola zona de Churruca e máis abaixo. Moi ben o Alerta Navia, que tiña un resultado desfavorable na ida, 1-2 ante o Castro, e que acabou gañando 2-0 no Federativo de Colla e regresa preferente pola vía rápida, son unha tempada despois. Que me funen, pero eu quería que ascendera ao Castro. Vale. Pois aí queda a petición de Antón Vieites para o ano que ven. O Castro que tamén tería sería volver tamén pola vía rápida, porque descendeu tamén o ano pasado. Vino en repetido e foi o mellor camín, di Hatalim. Bueno, ahora empezan a facerse a pelota un ao outro. Bueno. Baño masaje. Que máis? Sporting Celanova tamén, tedes un vídeo aí no noso Instagram que nos enviou Tania, que estivo no partido no campo de Baños, coido que é o nome. O Sporting Celanova que superou o Cordeiro e que é novo equipo tamén da preferente, así que moitos parabéns. E tamén temos que darlle os parabéns ao Victoria Coruñés, que, bueno, de ollo co Carral, porque era un 0-2 na ida, marcou un gol o Victoria na primeira parte, era 3-0, e xa todo o mundo pois daba por ascendido o Victoria. Finalmente o Carral meteuse no partido 3-1, pero xa nos últimos minutos marca o 3-2 definitivo no partido de volta ao Victoria e acaba ascendendo. Tedes un resumo de Miguel Mandallo aí do, bueno, tiktokeiro, tamén estivo na televisión de Galicia, xoga o equipo da Galega, Miguel Mandallo, pois tedes aí un TikTok na súa conta que resubimos tamén, onde fai un pequeno resumo do partido, sempre en clave, pois, creación de contido, que creo que lle quedou bastante ben, así que se queredes botarlle unha ollada, pois tamén o tedes por aí, e creo que é un pouco que había que repasar, entón, non temos moito máis contido. O Antas gañou a Copa de Deputación de Lugo feminina, a ese de Chantada gañou a Copa de Deputación de Lugo masculina, creo que non houbo moito máis. Hatalim, que vemos mo facedes pasar os luns e cando vos dou a brasa polo Twitter. Falemos de mercado. Ti a nos, Hatalim, ti a nos. Non quero falar de mercado, teño resaca, quedan 20 minutos para as 12. Do partido do sábado Costa Brollón que non fala Sanxo, porque xoguei fatal. Xoguei de central, viña do son do día anterior, xoguei de central, perdín 4 balóns, menos mal que había xente moi boa nesta convocatoria do equipo da Galega. 6-6 quedaron e perdemos na quenda de penaltis. Fixemos aí un pouco un beluso. E o partido do domingo foi unha experiencia vital. A única vez que fun convocado co partido da Galega contra o Brollón foi a única vitoria do equipo da Galega. Mentira, levábamos 4 vitorias nas últimas veces. 4 vitorias nos últimos 4 enfrontamentos. Evidentemente no Brollón non xoga todo xente de segunda regional, tamén hai veteráns bueno, selección de Brollón, digamos. Estou masando. Que queres comentar do mercado? A ver, non teño nada que falar do mercado. Como non entra entón na convocatoria? Por que rompeu un xoño e agora teñe medo a xogar ao fútbol? Xa non quere. Algara, baixando o son pa miña casa, xa o corón da miña casa foi xeme no cello de unha maneira descomunal. Teño dor, pero bueno, mercado, que falamos? Que falamos? Que queres falar? Que falamos? Ti dirás. Onte en Beluso e sábado en Sarria, dice Liget. Ti dirás, eu non quero falar de nada do mercado. Vale. No, pero ti querías mercado, estás frotando as mans. Significa que hai algún tema que queres tratar. Pois saca, veña. Fala agora ou cara para sempre, como nas bodas. Sí, porque igual non hai máis... igual non hai máis directos. Eu espero que haxa máis directos, porque significará que ascendeu a Sarriana. Así que espero que haxa o vindeiro luns Vamos a Sarria. Eu non podo, traballo, pero se queres ir. O luns, eu traballo tamén. Marqueta ou Pontevedra, di Alex, sí. Chema Leobalde ao Arousa, en principio. Alex Cobo, en principio, o Compostela. Baile de porteiros, Alex Santomé renova co Racing Vilalbés. Correcto. No Ourense buscan porteiro. E o que vai ir pro Arousa tivo na mesa, non? Como candidato. Tivo na mesa aí, foi unha opción importante, pero agora xa está palabrado co Arousa e non vai cambiar de parecer. Pablo Antas, nin idea. Adestrador de Beluso a Londras é algo que xa se comentaba por aí, que o Alondras estaba agardando a que Rafa Villaverde rematara o playoff co Alondras para ver que pasaba co seu futuro.
é unha posible opción como substituto de Gonzalo Fernández, que xa sabedes que vai adestrar o Arousa. Non teño moito máis. Sabedes algo de Churre? Non, falábase do Marín. Claro, acaba de decir Jacobo Millán. Pero non teño nin idea. Tamén se falaba do Marín por Romai e acabou no Vilalonga. Javi Pazos veremos que fai. Se segue no barco ou se baixa o barro da primeira futsal con Marín co seu familiar Sila de volta. Puime renovou, Parrilla parece que tamén di Madialevo. Na Unión Deportiva Ourense. Bueno, no noso Instagram tedes aí a maioría de novidades do... O Bergan fichou a Diego do Compos. Correcto. Creo que vai haber algún futbolista do Bergan que vai a facer o camiño de volta. Ti dirás? Non vou decir o nome porque todavía ainda non o vou a decir, pero hai algún futbolista do Bergan que se me que facer o viaxe de volta. O Compos que ten 1 millón de presuposto e que obviamente pois está tocando cousas de unha categoría moi superior. Home, a ver, na Unión Deportiva Ourense, polo que nos dixeron, contaban coa renovación de Cobo, pero evidentemente Cobo pois chama ao Compos. Entendo que é unha oferta difícil de rexeitar. Escoitei que Fer López pode romper o acordo cos Wolves. Unha oferta desorbitada do Marín pode cambiar o futuro do talento do Celta. E por certo, acabamos de falar por Instagram. Beluso rumor, Info, ¿vale? non? Si, xa. Sí. Non sei, non... Non dicimos. No, como queiras, pero non lle dou demasiada veracidade a iso, non sei. Eu tampouco. Paréceme moi raro que haxa outra vez, o sea, xa pasou o ano pasado e vai volver cambiar o... non sei. Non me ten moito sentido. Pouco máis. Hai un lateral dereito do Pontevedra que ten unha oferta encima da mesa para renovar. Sí? Pouco máis. Pouco máis, seguro. Pouco máis. Pois ala, veña, que teño ganas de ir pa cama a dormir. Hai un exfutbolista da terceira que quere ir a proba ao Compos tamén. Sí, é verdade. Está disposto a ir a proba ao Compos, mellor dito. É verdade. De onde sai a pasta do Marín? Pois pasta e traballos tamén por aí, bueno, patrocinios importantes que teñen. Outro día estive enceando ao lado dun mítico, Chuchi Hidalgo, di Madialevo, sí señor. Sabedes algo de Jorge Cuesta? Que sabes? Que está agardando a ver se pode ter a oportunidade de ir á cidade das Burgas, de adestrar a un equipo dunha categoría superior. Efectivamente, que ten que ver coa provincia de Ourense. Tillán, di Marcos de Pont. Tillán está preto tamén de ir comer polvo a Ourense. Creo, algo me dixeron por aí. Algo me dixeron. Hai moito trasvase ou tamén dende Ourense, vale? Os futbolistas do a ver. Creo que Racing e Pontevedra, lógicamente, porque son os dous adestradores de Ourense, están tocando os mesmos xogadores no Ourense. Eu creo que, obviamente, ti se és xogador do Ourense, pois igual tens que priorizar o feito de o Racing vai a ofrecer un proxecto de segunda división. E creo que ese, opinión que non información, que se o Racing non estivera especulando, por alguma maneira de dicilo, cos xogadores do Ourense Club de Fútbol, xa vería algún máis firmado en Pontevedra. E do Lugo, que malcheiras a venta de propiedades? Sabes algo dos plans que teñen? Facer cartos. Non sei, a verdad que non sei. Non teño Lugo a Villar de Lucus e non chegaron abaixo, macho. Claro, digo eu. Bueno, pois nada, non? Eu creo nada que máis. haberá creo que marchar. Con esto xa vamos de desvelar cousas importantes. Estás ben, querido. No, tío. Fixemos récord de espectadores, Xa. Pagou a pena. De resaca, joder. Fódeme, O día que non había nin guión, que veñamos aquí a falar do noso libro. Saiu bastante ben, eu estou contento, pero... Eu a 6 da mañá fun a tele a currar. Buah. E aquí estamos. Eu a 6 da mañá, madre mía, non che vou dicir o que estaba facendo. Coincidimos nunha mensaxe ás 6:20 e pico. Sí. Traen todos os xogadores sudamericanos da esencia do presidente, di Jatalim, o sea, di Skulmar, e intentan meter pelotazos, di Jatalim. Sí, bueno, a ver, a Cobra Mendoza, como se chama outro hombre? Nicolás Reniero, non? Tamén. Que esos son todos da xencia de representación que ten que ver con Ronald Baroni, que é o novo propietario do Lugo, evidentemente, pues, pero bueno, eso pasa en todas as casas, non? O sea, se eu son a xente de representación e teño forza nun club, se podo meter os meus representados no club que dirixo, pois eso faríamolo todos, pero bueno, a cousa que despois rindan.
E no caso de Reniero, pois non lle marcaba un gol arcoíris, ese é o problema. E xogaba como que máis. Que tal nos son? Cantos xogadores vistes? 4.000, vimos a todo o mundo, é verdad que... E aparte, o que mola é que levamos moitos anos xa indo ao son, non? Entón é como que os primeiros anos éramos nosos emocionados por saudar a xente, por saudar os xogadores, e este ano non é que veñan emocionados os xogadores por saudarnos a nós, é que veñen a saudarnos, que xa é un avance, quero dicir, xa nos coñecen, xa nos recoñecen, e iso xa é pois un motivo de orgullo que enche o peito. máis que min, porque lógicamente ten un, bueno, é máis fácil de recoñecer co peinado máis característico. Sí, eso é verdad. O Chicho... Porque pon máis a cariña, estas cousas. Pero, por exemplo, a min fíxome moita ilusión, vi un Miguel Loureiro a falar connosco. O sea, bueno, viu, interceptámoslo. Sí, pero bueno, o sea, foi Chao, Miguel, unha interacción, retrocedeu. parouse, estivo falando Sí, connosco, sí. tal e cual, non sei. Estivo ben tamén con Costa Cultu, estivemos por aí, co Valladares xa vistes a foto en redes sociais que foi maravilloso ese reencontro no son do camiño, porque ademais o Valladares, eu polo menos é un equipo que sinto moito porque vai tamén moi da man de Fica coa bola, co ascenso do ano pasado e tal e cual, é unha xente coa que me levo moi ben. Bueno, preguntas e respostas xa, En territorio preguntas e respostas estamos. Sí, sí. Cas gafas que levades. Cantas camisetas sacaches pro canal? Ninguna. No, os xogadores non creas ti que van regalando por aí, a que levaba onte posta pa despedida tive que pajala tamén, Non creas que apajou o que levou na camiseta ou no detrás no nome. Pero nada, moi ben, a verdade que moi ben. E pouco máis, non? O sea, musicalmente unha basura pa min, o peor ano. Analizando o son do camiño, el novo videoblog na canle. Musical, é que, bueno, non o podemos contar, ainda non o podemos contar. Pero vamos a estar preto de ser unha canle musical. E eso? Non sabía eso. No. Musicalmente unha basura. Porque mira, os xoves non me gustou nada, creo que estamos de acordo. O Vendres. A min o xoves gustoume, como se chama, o de Club Foot, que lle gustaba a Jacobo e Tomás. Casabian, gustoume Casabian o xoves. O Vendres, gustoume Juan Magán. No, eso foi o Vendres, non? O de Casabian, xa non me acordo, mima. E o sábado perdíme todos os concertos que quería ver, véase de Rapans, véase de acá ali Dani Fernández tal, porque estaba currando na radio, e chegei pa Estopa, que me gustou Estopa, é a primeira vez que os vexo, nada máis. Anxo iba de carallo, iades ben. No, eu o Vendres non bebín, de feito marchei cedo. Pero o xoves sí que carguei bastante, a verdade que sí. Seguro que foi esta semana, sí, non foi o do ano pasado, Antón, vou descansar, tío. Sí, unha cousa máis, sobre o Compos, que se me esquecía. Perdón, que tamén tocaron a un futbolista do Estradense. O dianteiro que sei que tiña un precontrato, como dicía. No. Bueno. Non é de posicións ofensivas, por así dicir. Ollo. Entón xa sei quen pode ser, Jústame, é boa, ollo, Sí, señor, ben tirada. Antón, vémonos. No vindeiro vídeo directo. De Fica coa bola. Vamos a Riana. Se ascendes a Riana, o vindeiro luns estaremos aquí falando con alguén da Sarriana e da festa, que é o que nos gusta a nós. Ese non, oxalá que non. E se hai recepción do Concello como houbo hoxe en Cambados, que estimen a piques de ir e non fun porque... Ese non, pois grazas a todos por acompañarnos tanto aquí en directo como a xente que o ve de resubido en YouTube. É unha animalada, a verdade, que cada vez nos siga máis xente. É unha animalada que nos recoñezades, que nos vexades polo son ou en calquer sitio e esteades aí Fica coa bola, que non sei. Houbo xente do aficionados do Estradense que nos pediron unha foto, que iso tamén mola. Xa non só a barreira co xogador, senón tamén, pois eso, desvirtualizar a xente que está aí no chat. A Jatalim hai un día que vai haber que ir collelo polas orellas e desvirtualizalo tamén. Temos que saber quen é, evidentemente. Esas sinerxias a mí molame moito e de verdade que vale máis a pena de todo o que facemos aquí. Así que, nada. Así que, grazas romántica. Grazas. Pasade ben, vale? Ide pola sombra. Veña. Cuidado, todos. Chao. La semana.